Ostras, pero non hai ninguén na grada, tío. Uf, non, fatal. Deste lado, cos bolas. Sí, puñedevos ao revés. A xente non vai saber, tío. É por tocar o juego. A xente non vai saber, joder. Así. Mira. Aí. Que bonita. Fua, que foto. Dale a man aí. Sí, a mano. Papá, esto que é. Ahora sí. Xa o partido. Ahora sí, ven. Suerte, chicos.
No, no lo estás aquí en puto milagro. Tú, tú.
cinese. Non è che era cinese. Era di lui. No, aspetta,
Esto cerra, sí. Aquí ninguén puede pasar nada. Esto sí. Y ayuda de poner o control. Vai ser o... Que se vai a transmitir a Copa de aquí, ¿no? Hoxe un día traballo. Sí. Está a oficina aberta. Pero que están as chapas de montaña por probar. Xoga 6 cros e ponse máis baleiro. Sempre. Gratis. E cantas son? Xa está todo solucionado. Son 10 de tapa, bueno, 8 de escapatorio e 2 de pasta, 10 de... Nah, está listo xa, Non hai que dar máis volta. Un éxito, Que? Un éxito na vida deu. No, a xente vive, pero non me quita. Non resultosos. Tampouco. Claro, isto diste que probar, claro, vai quedar... É que tampouco eu proviña, ou meterlle o primeiro listón para que corre desde un pouco máis tamén. E que dá para tamén. Faciables. Va, pero se pagas un pouco tampouco, non? Hai que mirar, se non pon un listón xa está. Ah, ese lixón co diseño, co diseño da lona. O diseño da lona, se che, sabes? Se é moito máis fácil meter un listón. Hai que poñer luz aquí. Podes poñer unha camariña aquí. Esa vai en todas. En todos que. En todas as transmisións. Sí, bueno, pues eso ya metín. Un dos requisitos era que as mesas tiñan a lámpara tiña que estar a un 80. E a outra semifinal que se vai a facer igual. Unha semi aquí, outra por ali, non? Sí. É o mismo. Pois ali vou a controlar a cámara. Non está controlada, pero está aí. No momento dado, unha cámara fija, nun momento dado, para facer uns comentarios, pincho aquela cámara, os Aquí, resultados e para todo. facer unha semi aquí e outra aí. Que clase teño, macho? Un que dos. As mesas. Todo grafo. Diseño. Isto me gusta de nada, copiamos algo para os estudos. Bonito. Un día de error como o teu, pois deixalo tal como deixou de Moura. Chistas todo, chistas todo. Vai che torcer todo. No mismo. Fíxenos, sabes? O tipo que chega Eu non o deixo así, non. Eu suelo, Se torce non, pero eu bueno, suelo, lle. eu suelo poñelo así para Mira, abrir. xa Aquí. cando ves que non giras, cando deixas así, Xa. isto é claro.
malo para los tacos. É malo, verdad? Sí. Eu pensei. Apoyar el taco así no es malo, Joder, Pedro. Mala, Pedro. Pero que todo el mundo se está. Menos mal que non fixen enteros, pero bueno. Pero ahora tú, faz de contemplar aquí, como un pulón. pero es igual que debería saber. Non hai que pretender que chegou unha No sé seguir. ilegal. ¿Eh? Ilegal. Non hai que pretender que chegou unha nada aos seguidos. Eso é que xou. É que xou. Un tipo suerte, non chove nada aos seguidos. No es imposible ganar dos seguidos. Ah, xa veremos. Hai a veces hai casualidades. A cantas é? A sete. Ás veces danse casualidades que non te creías, tío. Están dando Immanen contra Ungurian ese. Que mal fixo, macho. Imposible. Haciendo así, no sé quen quer ganar. No, Sebastián. Que é imposible. Están aburridísimos. Sí, pero te dejan ganar. No entró ese. Ya estamos colocando Tirando se papeles. tira unha banda así. Por favor. No, no, Esta máis non me cae. Vai que te vai que tiene a cabeza. esto no acaba, estoy un infarto de niño como va a acabar. Non? Equivocado estás. Pero, vamos. Equivocado estás. Tamén algo te está pasando. Absolutamente. Imposible, pero No, pero, yo no sé cómo a veces todo se hace. Ahora no entiendo así como no. ah, non ten problema, verdad? Ainda vai remando bastante ben, Para non saber nadar. Para non saber nada. Como no cago en Ah, non, eso non é problema, verdad? Para non saber nada ainda remete cara. Eso ven a clavar un infarto de niño. qué se acaba. Ti. Na carteira na acabas ti infarto de niño como a cola dixo. E te digo unha remada como a memoria, para isto. 6-0, Mario Miranda. Que? 6-0, Mario Sí, Miranda. pero que non interesa. Pero Diego está como fallou unha bola, eu estaba vendo a Liga. Fallou unha bola. ¿Cuántos? 5 gatos de París. Vamos a ser flexes hoy sin poder ver. Logo isto por que quedar así. Pero esta suerte que teñen unha grandísima. ¿Eh? Que é imposible tener gatos. Gatos está loco. Gatos non sería as dúas, sí. Joder. A seguro. Así vendo en directo. Iban para atrás, seguro. Dai. Non fixen un saque legal en todo o día. Por eso, dai, dai. Me cago en Dios. Ya quedas. Culpa che tira a agua. Ah, hostia, chover con todo. Hostia, iba pola nube, cabrón. Eso non vino. Estaba dentro. Pero eso non vino. Ábrete, David. David.
verrà vacato, niente proprio. Adesso. Te lo pagato. Quante volte cosita. No, sentita pure. Anche la croatia. Come? Camparione. Chiedi attenzione. Mi piace.
horas non paso movidas. Un paso caballos. Joder, se quer, sí. Sí, sabe que Agora veo o superior xogar, porque hasta xogou todo con moito sentido desde o principio, pero non chegou a correr. Un problema en todo o entrenamiento. Joder, a única regla aquela que se faz. Sí, pero Bueno, que foi a súa porque pasaba esta cena. Tiña unha regla que pasaba e perdeu moito ángulo. O sea, quedou, claro, non podes deixar tanto ángulo, é mellor deixala pasar, porque se a pasas, tira despaciño e xogas desde aí. no, pero non foi ningún entrenamiento. Pero se foi fluido, pero sacou o Esa nivel. primeira vez foi moi Pensou o teu nivel, e sacou o nivel, sacou aí dos. pero non era nunca o mismo. Fíjate, eu xa te dije, saquei as dúas veces. Que dices? Saquei as Eh? dúas veces perfectas, todas as veces ao mesmo. Saquei dúas veces perfectas, dúas veces Só me da igual, tú dices. Josué, Me igual da que igual. se me dices, por exemplo, Mostera. Xa teñen un saque diferente, pero non teñen un saque dos pros, teñen un saque moi fuerte. Sí, pero é diferente o saque que teñen que os dous. Non entra, en serio, joder, saquei dúas veces perfecto, non é? Antes lo estuve xogando en entrado, non? Joder, foi a entrar ao mira o vídeo, a verdad, con dúas veces fallaba o mesmo. Sai que me estou daqui, ó? Vamos xogar no xatei con montaña. Vos é imposible. É que é imposible que xogueis ben, en serio, de verdade. É imposible. Cada día tens que xogar máis. Cada día? Tens que xogar máis. Sí. Non claro, porque vades a aburrir. É imposible. Xogar desde a mañá, desde a mañá. Como? Non xoguei hasta que xoguei aquí con Iso é de enfermos. Nada, estamos enfermos. Estás enfermo, Montaño. Eu fun tanto as puntas que xa me aburriron, xa non... Morís, o teu equipo, Coutinho que xogaba Saben que mellor. Eu cando xogo de ferroviario. Tú tranquilo, eu acabo rápido, o gano rápido o perdo rápido. non é que me importa o resultado. Aquí, a bola. Non lle debo nada a ninguén dos que está a mirar. Aí, Que Carlos. animalada de saque me fixo, me cago en Dios. Que te ganatas desa. Chineses. Fran, te quedas aquí ahora, por tocar los huevos. Eso fixo-me Gusi a mí. Non teño tamén. Ponme la musiquita que Hola. me da... Me da poder. Hola. Un pasou de sempre, un marcador lá. No, está aí o... Hai que desbloquealo, pasarlo en trigo. Debería estar aí. Aí ahora a ver se mañana. 3, 2, 1... Juegue. Ya está. Ya correcto.
Pues ahora creo que saltou fuerte ese. Ese. Se han unido, ¿ves? Ahora tiro para arriba, ¿sabes? Pero igual, por si acaso le chega. Trillo. Queda raro, hoxe. ¿Qué? Nada, nada. Que aprendes a apostar. Que entrenes algo, hoxe. Entrenate que se fai máis rápido. Eh? Entrenate que se fai máis rápido. A min Martín. Que eu vos